Seguimos aquí no quedan de aí, sen facer nada. Sen facer nada, nós, A ver. Hai xente que está traballando como o noso compañeiro Duarte, porque imos falar xa con Jorge Mira. Estamos un chisco preocupados polo estudo que asegura que o cambio de hora é prexudicial para a saúde. Duarte Galván, que pensa o noso experto? Efectivamente, compañeros, moi boa tarde. Como ben dis, Juan, son cuarto, van ser cuarto. Querido Jorge Mira, estamos preocupadísimos por ese estudo do que ti formas parte, que podes deixar ben claro que este cambio de hora, pois que sí pode ser prexudicial, non? A ver, hai xente que di que é prexudicial, e de feito houve no 2025 un estudo da Universidade de Stanford dicindo que o cambio estacional de hora era malo, e agora, con compañeros da Universidade de Sevilla, vimos de demostrar que ese estudo está mal feito, porque o que fan é deseñar un estudo con un parámetro que está mal construído. E, polo tanto, ao ter ese parámetro mal construído, vai todo o estudo pro carallo, e, polo tanto, o cambio estacional de hora non ten ningún problema, porque a xente sabe perfectamente que eu apoio o cambio estacional de hora, facer o cambio que temos que facer, porque o día dura distinto no verán que no inverno. Polo tanto, contradicimos totalmente o que parecía. Non temos que estar preocupados, Jorge. Non, porque toda a bichería que hai aquí, que estamos rociados de natureza, toda a bichería fai cambio estacional de hora. Os bichos levántanse 3 horas antes en xuño que en decembro. E o día dura 6 horas máis en xuño que en decembro. Os bichos van para a cama 3 horas máis tarde en xuño que en decembro. Toda a vida, estas árbores de aquí, que quedan moi bonitas, cambian de follas entre o inverno e o verán. Entón, isto, toda a vida fai ese cambio. E nós, que somos tamén bichería, non podemos andar cun patrón fixo, temos que cambiar como cambian os animais e como cambia a natureza. Por lo tanto, contradecimos totalmente esa falsidade, un estudo que non está fundamentado no que debería, pero hai outro tema que a min me preocupa bastante, que non sei se nos vai afectar ou non, pero que se nos aproxima un momento histórico para Galicia, para o mundo en xeral, pero concretamente en Galicia ímolo vivir dun xeito moi especial. Falamos do eclipse, Jorge. Non sei se, ao igual que o cambio de hora, isto é algo que poida perxudicar de alguna forma ou simplemente ter consecuencias. Bueno, a primeira eclipse total de sol do século XXI na Unión Europea. E aí o problema que pode haber é o de logística. Todo o mundo vai querer ver iso porque é unha ocasión única na vida e a xente vai pensar que vai sair da praia en Sanxenxo ás 5 da tarde e que vai chegar para a zona de sombra ás 8. Mal. Porque vai pensar todo o mundo mesmo e a AP9 vai parecer a procesión de San Cristóbal Baio o 10 de xullo. Todos os coches a 5 por hora un detrás do outro. Por lo tanto, os perigos que os vai haber van ser de logística, de tráfico, de organización, sobre todo para a evacuación na volta, porque vamos vir de noite, e vai sair todo o mundo a mogollón. Na última eclipse que houve total de sol en Europa, foi no ano 99 en Francia, tardouse da orde de 6 horas en evacuar os sitios de observación. É dicir, a logística moi perigosa, a xente ten que contar que pode estar vindo de volta a 1 da mañá, de noite, cansados, e aí pode haber risco de tráfico, pero os perigos son logísticos. E tamén, por suposto, que a xente teña sentidiño para mirar pro sol. O sol non se pode mirar directamente, a non ser que teñamos uns filtros. Cando se pon o eclipse está en totalidade, aí sí que podemos quitar as gafas, vale? Pero a gas, no caso de que estemos co sol totalmente coberto, non se pode mirar nunca o sol directamente. Digamos que Galicia se vai situar no mapa mundial porque temos unha posición privilexiada, iso é certo, sabémolo, pero tamén hai moita outra xente que xa está dicindo e si está nubrado, pa onde teño que ir, Jorge? As claves van estar nos pronósticos meteorolóxicos que vai haber 2-3 días antes, que che van dicir as posibilidades que pode haber de nubes de estancamento na Mariña, de néboas na zona da Costa da Morte, na Costa Atlántica, e aí pois haberá ou non migracións cara ao interior de Lugo, que a priori parece un pouco o sitio máis seguro, non? Porque está máis a salvo dese tipo de circunstancias, non? Por lo menos nos históricos de radiación solar, ti vas ao medio de Galicia, no interior, e aí pois, non é que xa moita nube. Agora, eso, as zonas da costa pois, teñen ese perigo, pero bueno, podes tocar un día radiante de agosto, entón a costa vai ser maravillosa para velo. Pero isto temos que ir vendo, pois, 2 días antes, un día antes. Nos quedaremos moi pendentes con Jorge. Moito ollo, descartamos por completo ese estudo que nos fala de que o cambio de hora pode ter consecuencias negativas e repetimos, Galicia está no mapa mundial para o eclipse maravilloso que viviremos e agardamos que seguir preto túo para que nos vayas contando. Sí. Juan Fuentes xa sabe ben o da hora, Juan Fuentes sabe que... pero él a hora dáselle mal, ele sempre ten unha Esa é maravilla, que teño o reloxo do meu avó, O reloxo detrás, bueno. Que guai. Un aplauso para Jorge Mira, que ben explica as cousas sempre, que maravilla.